A todas e a todos, ben, empezarei por anunciar o meu voto en contra do ditamen e o apoio ás emendas da oposición, fundamentalmente baseado en todas as eivas importantes que recolle o ditamen. Vou a intentar resumilas un pouco por conceptos ou obxectivos. Por exemplo, en relación con temas tan importantes para o noso país como é o noso idioma, carece totalmente o ditamen dun apoio expreso a normalización lingüística, a realizar realmente unha campaña de normalización no noso país, insistindo sobre todo pola normalización dentro da propia administración, como é a Administración de Xustiza, ou dentro do que o ensino no noso país. Tamén, en canto a I+D+I, unha aposta totalmente publicitaria deste goberno durante a campaña electoral, realmente non se reflicte ese interés, xa que non se aposta pola carreira investigadora, non se aposta pola regularización e estabilización do personal investigador, o cal non vai a dar lugar a ese obxectivo que marca o PP en teoría de atraer o talento galego que está no este. En canto ao noso medio rural, o temos falado por activa e por pasiva neste hemiciclo e tamén nas comisións, o abandono total do noso mundo rural, a falta de acceso a servicios básicos, a súa discriminación en canto ao acceso, por exemplo, á cobertura de banda longa, os problemas que siguen tendo as mulleres e que non se solucionan para acceder á cotitularidade das explotacións agrarias, ou a propia política forestal que trata o monte como algo estrano, un monte non defende o monte autóctono, non defende un monte que dé lugar a unha industria de alto valor engadido, non se aposta polo o remate dos procesos industriais dos nosos produtos primarios. Que decir do abandono do sector lácteo, da falta de resposta, de que siguen estando nunha situación crítica, siguen pechando explotacións, non se dá tampouco unha solución a este problema. Tampouco a diversificación productiva, nin a producción ecolóxica, é decir, unha política do medio rural, unha política agraria e forestal que vai en contra dos intereses do noso país. En canto a política social, por moito que creamos unha consellería de política social e prometamos que vai ser unha prioridade do goberno galego a política social, non ocurre así cando entramos polo miúdo no análisis destes orzamentos. Non hai un plan de dotación de vivenda, algo fundamental para este país, non hai un plan de vivendas en alugueiro para os nosos mozos e mozas, non hai ningún plan tampouco para dinamizar o medio rural e a chegar poboación e, sobre todo, a chegar poboación nova ao medio rural, sino que, por todo o contrario, parece que se manteñen todas as barreiras posibles. Rexeitamento total e absoluto en canto á política de acceso á enerxía e de acceso á auga. A enerxía en este país sigue sendo un luxo en vez dun dereito. A enerxía nunca pode ser un luxo. O dereito á enerxía debería de ser garantido por calquera goberno que di que ten interés polos problemas sociais. Tampouco se ve que haxen avances en canto á loita contra a pobreza e a exclusión social, nin siquiera ningún plan para recoller aquelas recomendacións que veñen do Valedor do Pobo en canto á necesidade dun plan de emerxencia de prevención da pobreza infantil. Que decir en relación á violencia de xénero? Cando foi o... iba a decir o debate, mentira. Cando foi a proposta do Estatuto Marco da Radiotelevisión de Galiza, por exemplo, que non hubo lugar a debate, sin embargo, un medio importantísimo, por exemplo, para loitar contra a violencia de xénero, para educar na igualdade, para loitar contra a publicidade sexista.
e non hubo lugar porque para o Partido Popular non é importante esta loita levala a un medio tan importante como a Radio Televisión de Galiza. Tamén a falta de programas de prevención e educación en violencia de xénero no ensino obligatorio ou a mellora, por non decir, o acceso a vivendas inmediatamente para mulleres maltratadas ou a loita contra a feminización da pobreza, donde o Partido Popular non unha, nin dúas, senón tres veces votou en este Parlamento en contra de traballar a prol da igualdade salarial entre homes e mulleres. Son incapaz de entenderlo como o partido que goberna é capaz de votar en contra de que a igual traballo, igual salario e que non se pode discriminar o salario en función do xénero. Por lo tanto, eso é o que se reflicten nestes orzamentos. No tema de xustiza, non hai ningún apoio tampouco para ampliar a xustiza gratuita e garantila así a toda a cidadanía. É un abandono total que se sigue reflectindo nos orzamentos en canto á situación dos nosos xulgados. De todos os xulgados que hai tanto no tema de arquivos como a situación de emerxencia que se está dando nos xulgados de violencia de xénero e nos xulgados de familia. Tampouco se lle mira esa empatía social en canto a toda a programación, a relación coa cooperación e solidaridade internacional nun momento onde é clave a solidaridade internacional. O falamos neste Parlamento. O Parlamento aprobou axuda aos refugiados que veñan ao noso país, acoller o número máximo de refugiados, sin embargo, non consta para nada estas axudas de cooperación e solidaridade internacional, como tampouco se vai apoiar máis a Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui, a pesar da nosa relación coa mesma. En canto aos orzamentos en relación cos concellos, se sigue castigando os concellos, non se sigue recoñecendo, se sigue sin recoñecer que os concellos son claves para a prestación dos servicios sociais, para atender as necesidades máis imperativas da sociedade e tamén para a creación de emprego nas localidades. En canto a menores, decía, tampouco se atende ás súas necesidades e non hai ningún programa de prevención de mediación de menores cando está máis que denunciado varias veces por xuristas, por fiscais e polo propio valedor do pobo a desadecuación dos sistemas de atención a menores, sobre todo no ámbito judicial. O mirábamos aí atrás co rapaz menor que lle asestou un golpe en Pontevedra ao señor Rajoy, tuvo que ser atendido por xulgados de adultos, posto que non había ningún xulgado de menor que se fixera cargo da situación. Creo que iso ben merecía unha atención por parte do goberno. En canto a seguir ampliando competencias, aumentar o autogoberno, hai unha renuncia total por parte do goberno galego a reclamar competencias que permitan que o noso país se autogoverne en función das súas necesidades, cuestións que tamén foron rexeitadas por parte do Partido Popular multitude de veces neste Parlamento. Tamén toda a transparencia, e o decía pola mañán, toda esa lei de transparencia queda en estes orzamentos realmente moi coxa e sin que se reflita ese interés na transparencia. E falarei despois no apoio ás emendas dos grupos de todas esas emendas que rexeitaron e que iban a favorecer a transparencia, sobre todo no que o emprego dos cartos públicos. En relación co medio ambiente, está claro que non hai ningún tipo de interés nin de compromiso do Partido Popular na loita co cambio climático, nin na protección da rede Natura, nin na protección dos parques naturais, nin na recuperación das nosas rías, nin na potenciación e fomento das enerxías renovables, e aí volvemos a ter outra vez a enerxías eólica ou a enerxía xeotérmica que son
no, prácticamente un apunte sin máis dentro do que os orzamentos. En canto a industria e emprego, esa famosa industria 4.0, que é, dende logo, unha entelequia do Partido Popular nun país que ten microempresas fundamentalmente, pymes despois e moi poucas grandes empresas, e, sin embargo, non hai ningún plan para que estas microempresas podan dar lugar realmente a unha industria 4.0, sino que se manteñen esas axudas para pequenos emprendedores, e queremos, se ha demostrado, que non dan resultado, que mayoritariamente non chegan os 6 meses de vida e, moi mayoritariamente, casi o 100%, non acadan o ano de vida. Polo tanto, non é un investimento serio, sino que o investimento require un esforzo maior de crear sinerxias entre esas iniciativas para dar lugar realmente a unha industria que poda crear futuro e emprego de calidade no noso país baseado no coñecemento. Pero tamén non hai alternativas para comarcas como Ferrol, Fundida, porque vostedes encargáronse de cargarse o sector naval, porque non apostan polo sector naval, porque rexeitan unha construcción tan importante como é o dique flotante de Ferrol, pero tamén o abandono total do sector naval de Vigo, donde o único que fixeron foi pôr a venta o asteleiro de Barreras, e aí se acabou toda a súa función, vender o noso país, vender as nosas industrias. Como tamén está abandonado o comercio local e de proximidade e os produtos artesanais galegos que poderían ter un auténtico pulo nese comercio de proximidade galego. Vostedes siguen apostando por las grandes superficies, con esas grandes multinacionais que son iguais en todo o mundo, que se pode comprar o mismo en Galiza, que en China, que en Estados Unidos, o que en Alemania. Esa é a súa aposta, as grandes cadenas de producción e os grandes centros comerciais que alonxan a cidadanía dos centros das cidades, das súas rúas, do comercio local e, polo tanto, tamén da hostelería local. Un auténtico fracaso as súas políticas de emprego e, polo tanto, tamén un auténtico fracaso que non están dispostos a solucionar dándolle pulo ao Servicio Galego de Colocación. Educación e cultura, outro fracaso máis. Un abandono total dos museos, non hai centros culturais para a poboación e, tremendamente, alucinante ver como, por exemplo, no veciño Portugal, calquera aldea ten un centro social, ten centros culturais, sin embargo, en Galiza nin nas cidades dispoñemos de esos servizos. Non se ten en conta o noso patrimonio histórico e cultural, non se cuidado, por exemplo, podo citar a Vila Romana de Toralla ou os restos arqueolóxicos do Facho de Cangas. Non se fomenta o turismo máis alá do Camiño de Santiago, para eso non todo, e agora parece que empezan algo coa a campaña termal de Ourense, pero tamén rexeitan ampliar o termalismo á provincia de Pontevedra ou facer outras campañas nun país que ten cantidad de ofertas que facer no ámbito turístico e no ámbito cultural. Non apostan, por exemplo, polo audiovisual galego, polas publicacións literarias en galego. É un abandono total da nosa cultura, un desprecio total o que transmiten. Espero que non o sintan, pero sinceramente teño que decirles que o que transmiten é auténtico desprezo. Remátaseme o tempo, pero quero falar de sanidade, do abandono da sanidade pública, do castigo que se lle está dando á sanidade pública, que non pode ser máis que un castigo consciente e buscado, buscado para rematar coa sanidade pública. Non hai outra explicación. O que está pasando con todos os hospitais públicos e o que está pasando co Hospital de Vigo non ten outra explicación. Camións, quirófanos, camións de resonancias magnéticas, todo funciona dunha maneira pouco estable, sin cadros de personal e prácticamente sin material. Non falemos xa
da traición mortal que lle fixeron a poboación de Lugo coa súa iniciativa legislativa popular sobre o servicio de hemodinámica 24 horas medicina nuclear no ULA e a mesma situación de precariedade asistencial que está sufrindo o Chou, por non falar xa do destrozo que fixeron vostedes en atención primaria, un servicio de atención primaria perfecto que funcionaba a maravilla, que iba a mellor, que vostedes se cargaron e por primeira vez temos que padecer listas de espera en atención primaria. Rematóseme o tempo, agradezcolle o extra, señora presidenta, pero recordar tamén que a situación do mar sigue sendo grave e non lle dan solución e que en infraestructuras o que hai, sobre todo, son moitísimas emendas que tratan de paliar todas as eivas que vostedes recollen no seu ditamen. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.